Eu son o encanto do Ulla, a lamprea. Habito na Terra dende antes ca vós, hai máis de 500 millóns de anos. Eu son autóctona de Bandín. Nacín nestas augas que escorren do monte sagrado de Castro Valente. Cóntacho María Celia, a guardiana deste lugar. Este monte é o Castro Valente, esta fonte nace aquí, de feito é a chamada Fonte da Virxe, pero esta caída toda é a caída do Castro Valente, a aldea está abaixo no val, hacia o río Ulla. Todas estas fontes, todas teñen a caída para o río Ulla. Todas van terminar o río Ulla, que é a zona onde están os pesqueiros das lampreas e onde de toda a vida houve lampreas no río Ulla, que eu me recordo desde que nacín eu sempre acordei pesqueiros e lampreas, e fontes que van todas nesa dirección. As lampreas somos como fadas mariñas, ondinas ou espíritus da auga. Vou vos contar algo. As miñas compañeiras, as fadas da terra, póñense moi contentas cando vos sinten, inda que non poidades velas, están con vos. Cando toca Manolo a súa requinta. Ou a súa irmán fala das historias de curas que pescaban lampreas e dormían en casetas furadas nas pedras. A caseta fixo a un cura antigo que viveu na parroquia moitos anos e ele era o dueño do que fixo dos pesqueiros, para dormir e coidar que nadie lles roubara, porque senón xa sempre hubo de todo un pouco. Mulleres sabias, estas Carmen de Carcacía, tamén cantan. Escoitade. O muiño troula, troula, agua fai no troular, a filla do muiñeiro arradea por casar. Cántalle ela. No quiero más pan quemado que me amarga la corteza, conversaciones contigo las que he tenido me pesan. A mí poco se me da de lo que diga tu boca, eres campana palrera y a todos los vientos toca. Eso citaban un poquinho eso, pero citaban ben. Estas calles las pasea José María en un coche, no las pasea de día que las pasea de noche. Aquí en Padrón habito no río e chamanme Encanto. Podes verme entre os meses de xaneiro e maio polo río Ulla. Cóntacho o guardián deste río, José Manuel Freire. Que vai desde abaixo, desde as primeiras pesqueiras, que son as de Areas, hasta as últimas, que son a de Freixeiro e Reis. Freixeiro polo lado de, digamos, que pertenece a Teo, e Reis a Estrada. Logo, despois, as outras todas son do Concello de Padrón, que serían, primeiro grupo sería de abaixo de todo, as Areas, logo despois están as vellas, desde as vellas hasta a Trapa, e o último grupo da Trapa hasta as de Freixeiro.
Si, según vai subindo a lamprea, vai cambiando tamén o horario de apertura, a fecha de apertura e cierre, porque é un peixe que sube, entonces vai abrindo escalonadamente. Ajá. Digamos que comeza a temporada o día 3 de febreiro, de enero, e remata arriba o 7 de maio. As lampreas chegamos a esta terra na primavera. Nacemos baixo un rito ancestral. Incluso saímos fora da auga. Atende ao experto Miguel Piñeiro. Leva anos investigando o noso mundo. Hai escasísimas imaxes sobre a forma de facer a cama, o cobo, a fozada, o fozón, chamanlle de 50.000 maneiras en Galicia, a esa construcción que as propias lampreas fan, unha femia cortexada incluso por varios machos, coa súa ventosa bucal vai apartando as pedras e fan un cobo ou camada. Hai constancia, teño visto, de varias femias con 100 exemplares machos intentando fecundalas no río Eo en concreto, que é onde mellor se pode ver, porque a pluviometría nos meses de maio, xuño, que é cando desoban, cando ofrezan, é cando se poden ver este auténtico espectáculo. Ai, como me emocionei escoitando a Jesús Meda, contando as historias do canaliño da Mercé. Eu estaba ali. Bueno, o canaliño é unha estrutura de pedra en forma de lanzo, de triángulo en contra da corriente no río, e que se usaba para cruzar o río a pé dun lado a outro. Se encontra situado aquí nesta zona do río, xusto detrás de min, bueno, era unha zona na cual había evidentemente huecos para deixar pasar agua, e aí había pesqueiras tamén, había pesqueiras para coller lamprea, e que chamaban as pesqueiras da Mercé, as pesqueiras da Virxen da Mercé. E ao mesmo tempo, ao facer unha estrutura que cortaba o río, pois eso facía que da parte de arriba houvese pouca profundidade, se acumulaba pois arena e xogas de pedra, e nesa zona usaban as lampreas para desovar, era un punto para desove ideal para elas. Entonces, pasando o canaliño, sobre todo pois arredor do mes de xunio, mediados de xunio ou así, pois vían moitas parexas de lampreas que estaban na época de desove, e que se vía pois o ritual de desove, etc. A máis avistaban pois varias pezas. Vivín neste río Ulla na miña infancia, ata que sentín a necesidade de madurar e de transformarme. Acompañada doutros peixes de río, fun para o mar a facerme adulta. E sabes que? Non me deixei ver. A lamprea nace no río, baixa ao mar sobre 3 anos despois aproximadamente. Durante ese tempo non ten vista, non ten ollos, permanece dentro do que son os areiros, tamén o fungo, está no lodo, vive do plancton, e aos 2-3 anos aproximadamente sente a chamada de ir ao medio mariño, que é onde pode parasitar a grandes especies que lle dan un gran aporte enerxético, non, en forma de sangue. De xeito que cando teñen 2-3 anos aproximadamente, con 12, 13, 15 centímetros, tamén 17, 18, baixan ao mar, parasitan xa na súa baixada muxos, salmónidos no río, e xa a partir de que está no mar é unha gran incógnita. Sábese que van ao mar dos sargazos, pero que non hai ningún tipo de dato científico que así o corrobore. A lamprea, a etapa mariña é toda unha gran dúbida. Unha vez que senten a necesidade reproductora, volven ao río. Nos meses de inverno, cando hai fortes correntes de auga, volvemos aos ríos porque sentimos a necesidade de reproducirnos. Sei que corremos ben nos primeiros meses do ano, e que logo
Estamos cucadas. Cando din que a lamprea corre ben é cando nunha noite pois hai moitas capturas, non? Cando un pesco dá capturas dice que corre ben. Isto puxo de moda Cunqueiro no seu día porque decía que de xaneiro a que cante o cuco a lamprea está en plenitude e que a partir de que canta o cuco a lamprea está cucada en consecuencia. Como a ti, nós tamén temos que superar probas de vida. Cando remontamos as augas, debemos pasar por canles estreitas e ter cuidado de non quedar atrapadas nesas reixas que poñedes os seres humanos nas ancestrais pesqueiras. Cóntacho Miguel Piñeiro. A captura da lamprea en Padrón circunscríbese ás pesqueiras, ás construcións milenarias, ben de 1000 ou 2000 anos, non se sabe, pero é o único método de captura permitido. As pesqueiras son muros de pedra que cortocircuitan o río ata un certo punto e habilitan unhas veas para que os peixes migradores poidan solventalas. Péscase cunhas redes que se chaman cangallas, que se colocan, se dispoñen nos ocos, e aí a lamprea, cando quere remontar a corrente, simplemente cae no copo, é capturada e ao día seguinte é recolectada cando o propietario da pesqueira fai o rareo dos caneiros. Podes ver a Antonio e a Jesús Campos na faena. E sabes que é unha cangalla? Atende, a José Manuel Freire. Isto sería unha cangalla, chamas así a estrutura metálica onde vai montada a rede esta. Esta rede, isto ora baixa para baixo, gírase e queda colocada aí no chorro ese da agua, así en esta forma. En esta forma, metida aí en esa chorreira. Entón, o peixe que ven da baixo quere subir por ese chorro e o que fai é meterse por aquí e a agua o leva ao saco, queda metido abaixo no copo este. Deixamos este mundo días despois de desovar e de ser nais, unha vez rematada a obra nesta vida terrenal. Unha vez que teñen feito o cobo, a femia accede, é cortexada por un macho ou por varios, fan a posta e acto seguido en 24 ou 36, 48 horas ao sumo morren tanto os machos como as femias. Unha oleada de vida lévanos a outro reino, como espírito da natureza que somos. O encanto do Ulla.